Outro día en Santa Comba, Pepe, moito mirabas pra mí, pero non falabas jalupí. Despois de 4 cubatas toleabas, eras un mastín, era o rei da pista, jalupí. Para vir a xunta a min, para vir a xunta a min, vamos, bailaba na cara, jalupí. Comentaron as amigas, Pepe, que andabas atrás de mí, pois leva la clara, jalupí. Porque ti canto más cheo, a chicas te cagas por ti, deja contra un toxo, jalupí. Vamos! Para vir a xunta a mí, para vir a xunta a mí, para lavar a cara, jalupí. Para vir a xunta a mí, para vir a xunta a mí, para lavar a cara, jalupí. ¡Vamos, Galicia! Fai aquí esta tipa? Aquí a mí dixécheme ata, pero eu ateiro, pero se escapou. Pero vamos a ver que maldita da tal é. Pero que coño me mandas a ti na tala? Dixi imbécil perdido. Pero como que imbécil? Pero vamos a ver que a mí non me perdía boa idea tala. Me dio boa idea, non, era mellor actuar os tres. Que somos nós, a poner a mão, que? Cago en tal. Pero vou chegar a casa último e anda. Hola, que hai? Ti prepárate, vas a ver o que é estar perimetrado. Para vir a xunta a mí, para vir a xunta a mí, vai lavar a cara, jalupí. No camión das hamburguesas, cajo en diola, está vacía y ni comer tranquila puedo, jalupí. A ver si te queda claro, y es José Juan, pasa de ahí, coge un taxi, arranca pra Lolí. Para vir a xunta a mí, para vir a xunta a mí, para lavar a cara, jalupí. Para vir a xunta a mí, para vir a xunta a mí, para lavar a cara, jalupí. Xunta a mí. Buah. Gracias Galicia, Bueno, gracias, bueno, gracias, gracias, somos os Galicia. tristes, a verdade, Lola. claro que sí, Gracias. que a nosa compañeira Lola, claro que sí, aí está. Dixencho ou non cho dixen que esta tipa era o que necesitaba? A verdade é que sí que me dixeches, Cantas veces cho dixen? pero a me Dixenche, non a ates, coño, que canta Pero ben. que coño, me si me Pero dixeches como ti me que... deixamos pechada no camerino, Bueno. home? Sería de sinvergonzas, eso non se me fai. Bueno. Unha estrela, Bueno, bueno, é a que verdade- nos dou a oportunidade. Esas son as cousas que se fan nas orquestas grandes. Encerrar a xente para ver como aguanta a presión. Na panorama fano bastante, Pero vamos a ver. Encérranas aí e despois se aguantan a presión, vale. Pache, Senón, Pache. satélites traballa de outra forma tamén. Están moi equivocados comigo. Pache, eu dixeche que eu a verdade é que eu estaba en contra da tarte, pero Non xa sei que ti cativiño Pero a verdade é que- Pero a ti xa se viga a cara. No, a ver, no, eu penso daqui, como dixo Nacho Vidal, daqui sale algo bo. bueno, por favor, Sí, daqui sale algo bo. Lola, estiveste Sí. contenta, estiveste cómoda. Somos un trío. A ver, Non un quero trío, saber destos vamos. nada, a mí non vos vale. No, Lola, Non quero saber nada deles. Pero, no. Os tristes, esta noite. Andale, Wisconsin, yupi pati, yupi pati, chupi wari warara, Chupe, chupe. Vostedes creen que pode sair algo bo de aquí? Eu penso que sí. Bueno, intentaremos. Intentarémolo. Vamos.